A redacción do proxecto para a mellora da rede de abastecemento de auga en Noia está xa moi avanzada, polo que a licitación da obra poderá levarse a cabo antes de que remate o ano. Esta actuación permitirá poñer fin aos problemas puntuais de turbidez que se veñan rexistrando na localidade coa construción dun novo depósito que duplica a capacidade actual de almacenamento da auga potable. Medio Ambiente destinará 900.000 euros a esta actuación. Ademais de analizar os detalles deste proxecto, a conselleira e o alcalde tiveron ocasión de abordar outros asuntos durante o transcurso dunha recente xuntanza. Así, Santiago Freire expuxo a idoneidade do municipio para participar no proxecto Aquamundam, unha actividade promovida por Augas de Galicia no marco do programa de cooperación transfronteiriza entre España e Portugal. Implicaría, entre outros proxectos, a realización dun plan director en materia de saneamento. Por último, ambos os dous mandatarios aproveitaron o encontro para falar sobre o estado actual en que se atopa a tramitación do PEXOM. Coincidiron na necesidade de coordinar as actuacións de ambas as dúas administracións para realizar as modificacións e axustes requiridos de cara á redacción final do plan.